¿sabes? Hola Manolito, sé que había un conto de un cura untronante. Contanos. Pois mira, había un cura que veu un novo papaderne. E os curas había que darlles trigo. E el colleu a subirlles a dar máis trigo. A darlles trigo, mas el subiulles a dar trigo. E logo despois empezou a mallar, a cando mallaba, xuntaban os veciños todos para se darlle mallar, que había mallar o trigo, mallar tamén. Darlle o mal mallarlle. E colleu empezou a tronar, a tronar lóstrogos e tronar. E virábase noite. E tiñan que coller e parar. Para un ano, para un dous, para un tres anos. E chegou outro ano máis, empezou. Outra vez tamén, voltaron todo. Un día moi, moi clariño, moi, moi bon día, empezaron a tamén a xuntar todo, pillaron todo ali. E de repente empezou tamén a vir a tormenta. Cando empezou a vir a tormenta, dixenlles aos veciños, dixen, a ver, traedeme o rodo para fora, o zoscadoiro, a mala pá. E ele trouxe unha mesa, a máis un tallo, e un libro, e sentouse no medio da eira. E puxos a rezar, a mas a ler, a rezar e ler. E virouse que a tormenta que había, os trecos que había, virouse noite. E que de repente puxo un día. E ao puñerse un día, pois dixe, venga, a mallar. Colleron, puñeron a mallar, non estando mallando, viñeron a avisar que morrera, que había un home morto en San Juan. E tal que era, o cura era cura, tuve que ir ali. E chegou a San Juan e vi e dixe que era un tronante, que estaba morto ali. E enterraron-no ali. Puñeron catro marcos onde estaba, no medio dos marcos, enterraron-no ali. E a partir daí, dese día, pois como botou o rodo fora, o zoscadoiro, a mala pá, pois todo o mundo pensaba que iso que era o que axudaba. E facían iso. E o tronante estaba bautizado co nome de Trenzamuelas. Trenzamuela. E cando botaban o rodo fora, máis eso, os veciños, dicían, aparta a nube negra desta terra, que está aterrado Trenzamuela en San Juan de Medela. Polo poder de Dios, a Virgen María, un Padre Nuestro e unha Ave María. E rezaban así tres veces. Arrimaban os pousos ali, rezaban ali tres veces. Ti, bichos marcos, cos que estaban indicado onde estaban... Eu tiño visto marcos ali, pero fijamente non sei os que había. Pero como meu abuelo me contaba esos contos, pois eu acordábame do dito ese. Teu abuelo creía nestas cousas? Uf, fiña moitismo. Tu has de criado dun cura, todo o que dicía un cura era verdad. Eu tamén creo, Que iso dun tronante? Un tronante, eu que andaba por riba, tronando, non sei que facía, que un baixo, a parte morta ali. Sí. Meu abuelo sabía moitos contos deses porque veu de Paderne e como tuvo criado o cura en Paderne veu de Paderne Paleiro o sea que naceu no 1872 e morreu no 1966. Ti és de Leiro? Eu son de Leiro, estou vindo aquí en Folgoso. E o meu abuelo era de Paderne e meu paleiro tamén.